ATIC colabora nos actos que van conmemorar este mércores o Día Mundial do Alzheimer. A Deputación, o Concello de Lugo e as asociacións adicarán a xornada a concienciar a poboación e reivindicar a implicación da Administración na atención e investigación desta enfermidade. É fundamental invertir e apostar pola prevención desta afección. E queremos reivindicar, neste caso, o valor do cuidador das persoas de Alzheimer, non só os enfermos, sino tamén os cuidadores que habitualmente son os seus familiares, en moitos casos mulleres, que teñen que rexeitar o seu traballo para exercer de cuidadora. O Alzheimer afecta a case 10.000 persoas na provincia e pode ir a máis, dado o envellecemento da poboación. Que familia hai en Lugo que non teña un amigo, un familiar que non teña Alzheimer? Estamos xa hoxe mesmo, non estamos enseñando o que é un Alzheimer, senón que xa sabemos como é. Entón, agora temos que falar de outras cosas. Neste momento, os retos son apoiar as familias e investigar para curar a enfermidade. O Alzheimer pode chegar a ser unha enfermedade que teña cura e que sexa reversible, co cual a investigación é imprescindible. A programación prevista para o mércores no Pazo de San Marcos inclúe a presentación dun spot feito pola TIC, así como unha conferencia sobre alimentación, un espectáculo de maxia e a proxección da galardoada película de animación Arrugas. A participación da TIC nestes actos inclúese na colaboración que mantén con a FALU e o resto do tecido asociativo da provincia.